O novo albergue de Carril será unha realidade antes do 31 de xullo. A subvención da Deputación finaliza este mes, pero tras varias prórrogas, finalmente as obras están avanzando a bo ritmo e tanto a Administración provincial como local confirmaron que se cumplirá cos prazos previstos. Renunciou unha empresa, non sei se saben, da licitación, pasou unha crise sanitaria. Como decía a presidenta, se duplicaron, triplicaron, quintuplicaron os precios das materias primas. E pese a todas as dificultades, pese a todos os obstáculos, este goberno municipal, como sempre, co traballo da Concelleira de Urbanismo, con traballo do Concelleiro de Turismo, con todo o persoal do Concello detrás, coa dirección de obra, consiguieron salvar os obstáculos e vamos a rematar a obra no seu prazo. Dende a Deputación felicitaron ao Concello e sinalaron que Vilagarcía contará cun albergue que será unha referencia. As peregrinas e os peregrinos van a querer ver aquí porque non solamente a construción é extraordinaria, sino que además de eso ten unhas vistas únicas. Son únicas esas vistas, así que imos a ter o mellor albergue que de toda Galicia, de verdade o digo, que hai moitos moi fermosos, todos son estupendos, non o fago como un elemento de confrontar con ninguén, moito menos, sino que realmente esta é unha obra excepcional. O custe do albergue é superior aos 600.000 euros. Estará composto por 3 plantas e 5 habitacións para acoller a 30 peregrinos. 2 baños na planta primeira, unha zona de lecere para tomar o desayuno máis relacionada xa con esta fachada que dá a Cortegada, e esta terraza. E logo as habitacións xa como un objeto atopado dentro desa ruína, xa un objeto moito máis blando que o resto, xa é toda esa construción de madeira, no? Que recolle as 5 habitacións. Unha vez rematada a obra, o Concello e a Xunta asinaron un convenio mediante o cal a xestión pasará a disposición da Administración autonómica. Dende o Goberno local agardan que a Xunta sexa áxil e que o albergue poida estar aberto o antes posible.